Luego me he acordado de las croquetas que hacía mi madre y he dicho... O cociñeiro Paco Roncero e a comunicadora Ángeles Barceló serán os protagonistas da terceira edición das xornadas de exaltación do berberecho, organizadas pola Confraría de Pescadores de Noia. As xornadas presentadas esta mañá no Concello desenvolveránse a vindeira fin de semana, do 18 ao 21 de outubro. Esa é a terceira xornada que levamos, de exaltación do berberecho, e as dúas anteriores foron todo un éxito, non? Como sabedes, viñan os hermanos Torres, veu Chicote, este ano ven outro cociñeiro popular, e, bueno, o noso que queremos é promocionar canto máis o berberecho, xa levamos uns anos dándolle moita publicidade e promocionando, e, bueno, porque viven 1.500 familias, como os dixo Pepe, da comarca, e, bueno, invítalos a todos ás xornadas, a se son un éxito como aos anos anteriores. Esta idea que xurdeu un pouco desa colaboración de fai 2 anos ca cofradía, pensamos que sí tamén está influindo en que a marca que eles están potenciando, a marca do berberecho, vai a máis. Só hai que ver os vídeos, os programas emitidos por os irmáns Torres ou a repercusión mediática que tuvo con Chicote. Este ano pensamos que con este cociñeiro seguirá en esa liña e se buscará esa repercusión que tamén pode ser que influya algo, porque non nese interés de compra por parte de xente que pode interesarse na subasta do berberecho de outras zonas, e creo que é positivo. O último día, o domingo 21, desenvolverase a degustación popular, que este ano terá ademais un fin solidario, xa que o donativo d'€1 por ración irá a beneficio da Cruz Vermella e Cáritas. Unha exaltación do berberecho que se fará en empanada en arroz, que será gratuita, inda que este ano, tanto a cofradía como o Concello, decidimos que ese custe que terá de €1, como se pon que é un donativo, intentar que estas dúas asociacións poidamos recaudar algo, que se poida axudar ante todas as necesidades que teñen que cubrir día a día. Sempre están colaborando, tanto a Cruz Vermella como Cáritas, e creemos que ese euro que todos podemos aportar para facer unha degustación destas gratuita. Como ven sendo habitual, o programa incluirá tamén unhas xornadas técnicas destinadas este ano a coñecer a identidade da orixe xeográfica do berberecho galego. Diferenciar a orixe xeográfica do noso produto, do produto foráneo. No sector hai moito produto que se vende como galego que non o é, e con este proxecto que termina se vai presentar nestas xornadas, que é moi importante para nós, temos unha ferramenta científica para poder diferenciar mediante a xenética o produto foráneo do galego, e en especial o de Noia. Somos o principal produtor español con máis do 75% do produto do berberecho de toda España, e estamos moi reconocidos nos mercados, pero con esta marca nos queremos reconocer máis, cada vez máis, e que tanto o consumidor como os usuarios do noso produto recoñezan que detrás desta marca hai unha calidade excepcional e hai unha diferenciación e hai un cuidado extremo pola pesca artesanal. Nos aquí estamos defendendo un estilo de vida, un estilo de pesca artesanal que nos diferencia de outros países.